un reencontro, un reinicio, unha milagre. Significa moitas cousas a nivel persoal, a nivel emocional. É un agasallo estar aquí, realmente. Se penso que en Ribadavia se asumen riscos e se penso que eles teñen medo de asumiren riscos. E as dúas preguntas son afirmativas. Este ano, realmente, o tema de como tendes controlado, como vai a seguridade antes de mercar a entrada, foi unha das preguntas que se repetiu un 90% das veces.